Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, cando as cumbres do macizo de Trevinca están cubertas con ese manto branco impoluto que lle aporta esa fantástica beleza que tanto contribuíu a que me enamorara deste lugar vai máis de 30 anos, nesta madrugada de febreiro vou poñer voz a un fermoso poema de Eduardo Carreira, un poeta co que me honro compartir espazo no grupo cultural Nós, a xente do redor. Titúlase Mentres unha curuxiña canta. A noite das tres lúas, xunguida no peito da alma, simbiose do éter en calma e o vento que zoa e brúa. Unha folla seca na campa, esa dos craveis azuis de cobalto, o ceo xa soña polo alto, mentras unha curuxiña canta. Centeo de aurora boreal, doce sono de metal, escorregado pranto. Desprega esas ás, anxo gardián, as tres lúas están a un salto, coas túas pegadas de cristal. Co son do ar no corazón, xirocos de areas mollados, reflexos pintando tellados nas tres lúas de Avalón. Gracias, Eduardo.